O Mundial xa está aquí e con el a tolemia por completar a colección de cromos. Milleiros de persoas tratan de encher o álbum a todo meter para poder lucir orgullosos diante dos amigos. Pero o que está acontecendo este 2026 está rompendo todos os rexistros. Xa un mes antes do comezo do torneo, cando se podería comezar a comprar e cambiar cromos, os amantes da colección tiveron un gran problema. Non había stock. Tendas, librarías, quioscos, todos estaban desesperados por conseguir material para vender. Pois a verdade é que está sendo espectacular. Hai unha venta masiva, de feito estamos en estocaxe, hai que andar buscando por todos os distribuidores que nos pode suministrar algún cromo. Estos trouxeronnos hoxe e creo que a media mañá xa se acaban. Está agora o ambiente máis calmo, nin moito menos. Precisamente desa escaseza naceu un mercado paralelo. Quen os ten pode facer negocio e que cun simple mergullo na internet podemos atopar infinidade de ofertas de compra-venda de cromos de todo tipo. Ollo, iso sí, co que pagamos por cada un, porque os prezos poden ser moi elevados. Hai todo un comercio á marxe da lei para comprar e vender cromos do Mundial. Quen queira adentrarse neste mundo debe facelo con coidado, xa que a Axencia Tributaria vixíaos moi de preto. Se os vendemos e gañamos cartos, hai que declaralos. Sexa como sexa, aínda queda un mes de Mundial e semella que a revenda e o intercambio non fixeron máis que comezar. Bueno, pois como xa pasou o plazo da declaración da renda, máis lles vale o que tiña estes cromos telos declarado, porque é verdade que hai algúns, Bernardo, que parecen máis pezas de colección que cromos, non? Ata hai quedadas para intercambiar cromos, e as buscas en plataformas como Wallapop disparáronse un 59%. Buah, alucinante. Na revenda, o que máis cartos move está a ser Messi. Os seus básicos, os cromos básicos, podemos atopalos por 7 ou 8 euros. Hai versións especiais que chegan aos 45, pero é que, ollo, hai un cromo de Messi, co escudo da AFA, que se vende por 500 euros. E hai outra edición ouro, porque o cartón é de cor dourada, non é que estea con tinta líquida de ouro, por 300 euros. Lamine Yamal, por exemplo, é o máis buscado en España. Móvese entre os 5 e os 24 euros cada cromo na revenda na segunda man, en internet. Mbappé mantense forte, podemos atopar un cromo del roldando os 45 euros. E Cristiano, pois mantense como un mito vivo, dos 12 aos 345 euros, pero que atendan. Nisto do coleccionismo hai cifras que amarean, como din en Baiona. Hai un cromo rookie de Messi que se revendeu por 300.000 euros. Dirán vostedes que é un cromo rookie, pois o primeiro cromo que se fixo del, vestindo a camiseta do Barcelona. Por un de Pelé pagouse 1 millón de euros, pero é que o récord non é de fútbol. Por un cromo de Mickey Mantle, un xogador de béisbol, en 1952 pagáronse 11,5 millóns de euros. Como quedan? Vendo isto, hoxe estamos, atendan, cuns coleccionistas que teñen auténtico ouro en forma de cromo, Belén. Pois sí, a febre polos cromos do Mundial xa está aquí e aquí na Asociación de Coleccionistas de Cromos 981 Cards non dan feito, compañeiros. Aquí tedes a Daniel posando orgulloso co seu álbum. Daniel, vemos que tes a Cristiano Ronaldo, que é dos máis complicados de conseguir este ano. Sí, la verdad que en el segundo sobre que sacamos lo salió Cristiano y bueno, pues vamos poco a poco avanzando, la verdad que estamos contentos. Cal é ese xogador que máis nos está custando atopar e que queremos sí ou sí? Pues bueno, Lamine Yamal nos está costando, hemos venido para ver si podemos intercambiar alguno por este o por alguno de España, porque la verdad que los de la selección española están complicadillos. E canto levas gastado polo de agora? Pues 130, 150 euros fácilmente. Moitas gracias, Daniel, e moito ánimo aí na búsqueda dos cromos. Imos xunto a Rupert, porque el o que fai é coleccionar cromos máis antigos, non? Sí, mira, acabo de topar aquí a Rui Macai coa camiseta que levo, buscando a cuña, Estes en prezos, por exemplo, en canto pode? Entre 20 e 30 euros por aí. Cada cromo entre 20 e 30 euros? Sí. Pois veña, ánimo aí coa búsqueda e co troco tamén. Diego, que tal? Bo día, ti tes aquí moitas reliquias na man, contame. Sí, cromos de fútbol femenino, cromos de Messi, cromos únicos no mundo de edición limitada, algún da selección española. Vamos allá ese de edición limitada e canto pode chegar a custar? Este é un cromo que só existe un no mundo, que é limitado a unha unidade, só existe un, e anda nun 250 euros ou así. Por exemplo, sei que tes un de Messi que rolda? Teño varios de Messi de 1.000 euros,
e así algunha reliquia un pouco máis cara e que aínda non está catalogada, e as teño guardadas en a banca aquí na sede en San Andrés, porque se está na casa pode haber algún incendio e non o cubro o seguro. Sei que tes un que pode roldar os 200.000 euros. Diego, como pode ser iso posible? O carné do Exército Militar de Maradona, que fixo en Argentina, e que o conseguín fai uns anos, e tamén está guardado aí no banco, porque eso sí que é puro ouro, vamos. E isto todo hai que recordar que hai que declaralo a Facenda se se compra e vende. Claro, si se compra non hai que declarar, supoño que nada, e se vendes, eso se vai automáticamente á aplicación que yo dice a Facenda o que estás facendo en internet, vamos. Moi ben, moitísimas gracias, Diego. Compañeiros, quédome por aquí, que igual vou poñer o meu primeiro cromo neste álbum. Veña, Diego. Venga, vamos a darlle o cromo de...